Benvidos e benvidas ao vídeo de presentación de Campa, o xogo de cartas dos campamentos de verán. Eu son Aitor, unha das persoas que está detrás deste xogo, e hoxe vou vos explicar brevemente en que consiste, como se xoga e cales son as mecánicas que están detrás. Antes de entrar en materia, gustaríame ensinarvos algunhas das cartas. Como vedes, aquí hai varios exemplos. Algunhas aínda non teñen os deseños definitivos, pero outras xa contan coas ilustracións que nos van chegando, aos poucos, do estudio de Miguel Chaler, como esta carta coa actividade de surf ou esta carta de subvención. Ademais das ilustracións, xa están pechados outros temas de deseño, como é o caso do dorso da carta, que xa conta co seu aspecto final, ou o tamaño das cartas, que será de 63 por 88 mm. A premisa do xogo consiste, basicamente, en poñer en marcha campamentos e permitir que estes continúen en marcha ao longo dun verán. Cada partida se divide en 3 rondas, que representan os 3 meses de xullo, agosto e setembro. Ao longo destes 3 meses, cada unha das xogadoras e xogadores ten que formar campamentos e facer que se manteñan en marcha ata o final da ronda, de xeito que se puntúen. Como formamos campamentos? Ben, para iso fan falta unha serie de cartas. Como mínimo estas 4 que están aquí: acampados, actividade, unha carta de monitores e unha instalación. As instalacións nos indican a capacidade dun campamento, é dicir, o número máximo de cartas de acampados e acampadas que pode acoller. Os acampados e acampadas, así como as actividades, son o que dá puntos ao campamento, e por último están os monitores e monitoras, que logo vos explicarei para que sirven. En calquera caso, sempre é imprescindible ter unha carta de cada un destes 4 tipos para poñer en marcha un campamento. Ademais, un campamento pode ser legal ou ilegal. Para que o noso campamento se considere legal, se teñen que cumprir ademais dúas premisas. Ten que ter o mesmo número de cartas de monitores e monitoras que de acampados e acampadas, e ademais ten que ter tamén unha carta de permisos. Este campamento, por exemplo, sería un campamento legal de 2 puntos, un pola carta de acampados e outro pola carta de actividade, neste caso surf. Sería tamén un campamento legal, xa que ten unha carta de monitores por cada carta de acampados e ten tamén unha carta de permisos. Se tivera uns acampados máis, podería porque ten suficiente espazo na instalación, pero nese caso sería ilegal, xa que precisaría 2 cartas de monitores e monitoras para cubrir as 2 cartas de acampados e acampadas. As cartas que son dun mesmo tipo levan todas un icono igual e teñen o marco da mesma cor. É o caso das cartas de monitores, que son verdes, ou as actividades amarelas. Por exemplo, esta carta de especialistas en surf é unha carta de monitores, polo que podería cubrir a outra carta de acampados, pero ten ademais unha habilidade especial como monitores especialistas que son. O mesmo sucede coa carta de coordinadora, que nesta edición non leva o icono, pero tería que levalo e o levará na edición final. E diredes, cal é a diferencia entre un campamento legal e outro ilegal? Ben, puntúan diferente? No, puntúan exactamente igual. A única diferencia entre campamentos legais e ilegais é a súa vulnerabilidade ante unha inspección. Se o noso campamento é ilegal e ninguén nos manda unha inspección, non pasa nada, mais se unha xogadora rival usa esta carta sobre o noso campamento ilegal, perderemos todas as cartas do campamento e ese campamento xa non puntuará, retirándose todas as cartas ao mazo de descartes. Isto é, por suposto, salvo que teñamos un enchufe. A carta de enchufe anula o efecto dunha inspección, facendo que o inspector volva por onde viu. A carta de enchufe serve tamén para contrarrestar a multa, que fai que perdamos cartas da nosa man. E hai outras cartas de acción, ademais destas, que son estas de aquí abaixo. A subvención, que nos permite coller máis cartas do mazo, o imprevisto, que convirte un campamento legal nun ilegal ata que logremos solventalo, e a denuncia, que deixa a un xogador un turno sen xogar. Veredes que hai 2 tipos de imprevistos, os de persoal como este e os de instalación. Cando usamos esta carta contra un campamento legal doutra xogadora, para poder librarse del, ten que utilizar, respectivamente, unha carta de monitores ou unha carta de instalación. Neste caso, imaginemos que mandamos este imprevisto contra este campamento legal. Se a xogadora que controla o campamento ten na man esta carta de monitores, pode utilizala para librarse do imprevisto, facendo que o campamento volva a ser legal. Porén, se o imprevisto fose de instalación, sería necesaria unha carta de instalación para permitir que o campamento volvera á legalidade. De todas formas, lembremos que un campamento cun imprevisto non deixa de puntuar, simplemente é temporalmente ilegal, estando suxeito á visita dunha inspección que faga que o campamento sexa desmantelado.
Unha regra moi importante é que, unha vez posto en marcha un campamento, xa non se pode modificar. Hai que pensar moi ben en que momento poñer en marcha o campamento para evitar malgastar cartas que nos permitirían, máis adiante, facer un campamento máis grande que nos reportase unha maior puntuación. Por último, compre explicar o funcionamento das cartas de Solpor. Son 4, en principio as 4 iguais, aínda que como vedes por agora unha delas conserva un deseño provisional. E son parte do mazo, están incluídas no mazo principal e van saindo co resto de cartas. Estas cartas non teñen ningunha función salvo indicar o final de cada ronda. Nos meses de xullo e agosto, as 2 primeiras rondas, cando sae a cuarta carta de Solpor, remata a ronda. Nese momento, os campamentos que estean en marcha puntúan. Os xogadores e xogadoras conservan a súa man, pero o resto de cartas, as que compoñen os campamentos, as dos mazos centrais e os solpores, se barallan para a seguinte ronda. No mes de setembro, a terceira e última ronda é o terceiro solpor o que marca o final da ronda e polo tanto da partida. Agora vou barallar as cartas e facer unha pequena simulación de partida para que podamos observar cal sería a mecánica de ir xogando quenda a quenda. Comezamos a partida e cada un dos xogadores e xogadoras ten 5 cartas. Imaginemos que xogo contra outras 2 persoas, unha á esquerda e outra á dereita. Estas son as miñas 5 cartas iniciais. Como fun o último xogador que dormiu nun saco de dormir, comezo eu, e comezo roubando 2 cartas do mazo principal. Inmediatamente, tras roubar esas 2 cartas, teño que descartar unha, que non ten por que ser unha desas 2, senón que pode ser calquera que teña na man. Neste caso, como teño 2 permisos e por agora só vou necesitar un, vou desbotar un deles. É o turno da persoa da miña dereita, que ten agora 2 opcións. Pode coller 2 cartas do mazo principal e descartar unha, ou pode coller a carta superior do mazo de descartes e nese caso non tería que descartar nada. Imos adiantar un pouco a partida e ver como pode ir evolucionando. Levamos varias mans xogadas e como vedes a persoa da miña dereita xa montou un campamento. Este campamento ten unha actividade, 2 acampados, unha instalación, uns permisos e 2 cartas de monitores. Isto fai un total de 3 puntos, un por cada carta de acampado e outro pola actividade. Ademais, é un campamento legal, polo que vai ser difícil desmontalo. O compañeiro ou compañera da miña esquerda ten unha pila de cartas acumuladas, mais aínda non foi quen de poñer en marcha o seu primeiro campamento, e eu tampouco. Ademais, como vedes, xa saiu o primeiro solpor, estamos un pouquiño máis cerca do final da primeira ronda, do final do mes de xullo. É hora de decidir se prefiro esta carta ou se prefiro coller 2 de aquí e descartar unha. Na miña man xa teño uns monitores, actividades, acampados e incluso permisos, pero levo un rato sen montar campamento porque non teño aínda ningunha instalación. Vou probar a sacar 2 cartas do mazo a ver se hai sorte. Vaya, un solpor. Este solpor non conta como carta roubada, polo que deixo aquí públicamente para que todo o mundo sepa que xa saíron 2, e collo outra no seu lugar. E afortunadamente son unhas instalacións, o que precisaba para o meu primeiro campamento. Imos aló. Teño unha instalación de capacidade 1, na que podo poñer uns acampados, acompañados dunha carta de monitores. E ao ser unha coordinadora, podo poñer un máximo de 3 actividades. Mais só teño 2 na man, polo que poño estas 2. Por último, engado uns permisos que fan que o meu campamento sexa totalmente legal, evitando problemas para o futuro. Parece que xa chega ao final, xa hai 3 solpores na mesa e tanto a xogadora da dereita como a da esquerda xa teñen campamentos en marcha, igual que a min. O meu campamento é algo mellor que o da esquerda, polo tanto non me preocupa demasiado, pero a da dereita ten os mesmos puntos agora mesmo que a min, polo que estaría ben poder poñer en marcha outro campa máis antes de que finalice a ronda. É o meu turno, vexamos que podo facer. Non teño permisos nin acampados, pero hai unha carta de acampados aquí. Se o collera, podería montar un campamento ilegal. Como xa hai 3 solpores aquí e sospeito que queda moi pouco tempo para o final da ronda, vou arriscar e vou montar un campamento ilegal. Roubo esta carta e a utilizo para montar un campamento. Se rematara agora o mes de xullo, estaría en cabeza con 6 puntos, 3 por cada un dos meus campamentos. Porén, a persoa da dereita ten moitas cartas, podría ter na man unha inspección que me arruinase o campamento ilegal que acabo de poñer en marcha. Por ese motivo, vou usar unha denuncia contra el para que perda o turno.
Vaya, o xogador da dereita non tivo turno, pero o xogador da esquerda desafortunadamente tiña un inspector que acaba de enviar contra o meu campamento ilegal. Sería un problema bastante grave, se non fora porque teño un enchufe. Gasto esta carta, que se leva un inspector para o mazo de descartes, e así o meu campamento segue en marcha. Como ese foi o seu turno, tócame a min. Xenial, o último solpor. O meu campa ilegal chega ao final da ronda e polo tanto se puntúa. 6 puntos e remata así o mes de xullo. Agora teño moito máis fácil para gañar a partida. Mantemos as cartas da man e todas as dos campamentos, unha vez revisada a puntuación, se retiran e mesturan cos dous mazos centrais e os solpores. Como eu saquei o último solpor, tócame barallar e repartir. E veremos que pasa nos meses de agosto e setembro. En fin, esta é a dinámica principal do xogo campa. Claramente hai algunha pequena regra que non comentei no vídeo, pero que estará moi clara no manual de instruccións. Ademais, como sabedes, podedes facernos calquera pregunta a través das nosas redes ou na propia campaña de Berkami, que recordemos segue en marcha ata o 2 de novembro, e para que os pedimos toda a difusión e apoio posible. Teríanos gustado que a calidade deste vídeo fora un pouquiño mellor, pero non somos profesionais do audiovisual e temos medios limitados. En calquera caso, grazas por ver o vídeo e seguimos en contacto. Un saúdo!